Pois estamos facendo unhas flores para decorar as mesas e logo fixemos tamén uns labiais para as chicas, as chapas, para poñer logo na barra libre. Co tema de que estiven de baixa e non podía sair da casa, empecé a facer moitas manualidades, entón casi todas as cousas da boda que se podían facer, fíxenas eu mesma. E a María lle gusta facer as cousas a súa maneira, pero bueno, tamén aprende do que lle digo, eh? Eu comecei facendo manualidades, ela di que foi ela, pero moito antes de que la empezara fun eu. Mellor que tú. Bueno, cada un ten unha forma diferente, o que pasa. Pois sí, a ver quen sabe mellor. Entón, aí está o resultado que sale todo perfecto. Miña mãe axuda cando pode. Sei que traballa, pero hai cousas que podía haber feito que non fixo, que ao final acabei facendo eu. Pero é iso, porque cando eu digo, faime isto, prefiro que o fagan xa, e se non o fan, collo e fago eu. Está un pouco estresada. A nai é distinta, é moito máis tranquila, pega máis comigo, non? Moito máis tranquilo, hai que ver as cousas e facer pois, como ten que ser, non? Máis despacio. Porque as cousas non son xa, son cando se pode. É un pouco como David, entón é unha relación aí amor-odio. Moito non axuda. Logo todo o que nos trouxo. Hai máis odio que amor. Así tamén queda ben, que vai a dous colores. Queda moi outra forma. Ti fai esa como ves? Xa farei eu. A miña como que ir. Estou moi insoportable estes días, pero é a tensión do momento que se acerca a boda e xa se van notando os nervios. E agora quedaremos solos. Marchas a casa, se quedamos. Isto unha pena. Que tremenda. Se ten planeado o que vai facer coa miña habitación? Quería montar aí unha habitación para min, para facer manualidades que me gustan moito. Non se podes desperdiciar ninguna habitación, non? Tengo un problema, porque xa lle dixen que a cama vou na deixar ali, así que fastidiei o plan. No fondo, a nai non quere que se marche, seguro. Son moitos anos xuntos. Eu dixen xa a David, lévela pero sin volta. Vai ser así, eh? Vou na levar non vai ver de volta. Eu non a vou botar nada de menos. Xa xo direi. Xa xo direi cando teña pola casa chorar. Non, como moito virei comer. Sei que volverei todos os domingos para poder comer al menos unha comida a semana que sexa decente. Porque non sei cocinar. Eu xa rematei. Que che parece a miña rosa? Gústache así? Gústame a miña. A túa tamén. Pero a mí queda máis gustaba, sí. Se o rosalamento un poquinho sí. Nada máis e no medio. Pero xa está así, máis ou menos. Xa está. Son diferentes, pero están as dúas.